O convenio que a Xunta de Galicia lle presentou ao Concello o pasado 24 de abril non convence no goberno local. Demetrio Gómez ten claro que estas cousas se deben de facer con sentido, cautela e tempo. E, polo de agora, o único que temos é esta proposta de convenio limitada ás tarifas que se deberían cobrar, que non nos parece o mellor xeito de actuar, porque o transporte público e o transporte de viaxeiros por estrada é un asunto moi complexo que debería ser tratado en profundidade, sen presa e escapando de calquera tipo de pelexa barrio baixeira, así digamos, do debate electoral máis cutre de todos, non? Co fin de buscar unha solución o antes posible ante o transporte público na cidade, dende o Concello propoñen crear unha comisión técnica bilateral con 2 técnicos do Concello e outros 2 da Xunta de Galicia. As alternativas que plantexan dende o goberno local son as seguintes. A alternativa 1, estender a solución dada a Monteporreiro a todas as liñas urbanas. A alternativa 2, crear outras liñas ou modificar as actuais. A alternativa 3, implantación do transporte urbano municipal. A alternativa 4, implantación do transporte a demanda. A alternativa 5, integración de buses e taxis. E a alternativa 6, integración tamén do transporte metropolitano. E ademais o alcalde xa lle di a conselleira que non nos pechamos a ningunha alternativa. Podes integrar calquera outra nese estudo que a Xunta considere ou incluso as combinacións destas que os técnicos crean oportunos. E para facer iso, como a Xunta xa ten os seus estudos para o transporte metropolitano, o Concello de Pontevedra está disposto a financiar unha asistencia técnica, ese estudo está disposto a financiar o estudo desas alternativas para que Pontevedra, que a nosa comarca, conte, como vos digo, co mellor transporte de viaxeiros. Dende o goberno local marcan como folla de ruta a creación desta comisión antes do 30 de xuño deste ano. Demetrio Gómez quixo deixar claro que dende o Concello están abertos a máis posibilidades, sempre que se realice a mellor proposta para a cidadanía.